A etapa que inicia López de Veiga debe ser continuista, no sentido nobre do término. É dicir, afondar na relación institucional entre todas as administracións públicas, acometer os proxectos de futuro que necesita o Porto de Vigo, porque, como quedou acreditado nas intervencións do presidente da Autoridade Portuaria e da ministra de Fomento, a riqueza a riqueza desta cidade entra polo mar e sale polo mar.